Naceu este club con outros nomes, como é o Fogar do Pescador, no 1982. Surxeu o Club de Remo Villajuán no 99, que é hoxe o da actualidade, non? Naceu casi familiar. Foi crecendo, foi medrando, ben polos resultados dos rapaces. Tivemos unha época dorada boa e tanto medrou en deportistas como en socios. Socios, pois, aproximadamente uns 400, 500. Temos unha boa masa social agora mesmo. E o que é máis importante, temos unha afiliación de deportistas en 119 remeiros, en todas as categorías, non? Masculino e en féminas. Aquí o que se fai é preparalas na técnica do remo, mas ben é o remo de banco fixo, non temos algo de banco móvil, pero os desplazamos ao centro de tecnificación en Pontevedra. E o banco fixo, pois, é nas categorías pequenas de base, que son os bateis, donde reman 4 máis un patrón. Logo temos a trainerilla, que xa é de xuvenires para arriba, donde reman 6 máis o patrón. E ao final, pois, é a raíña do banco fixo, que é a traíña ou a trainera, donde hai 13 remeiros máis un patrón, non? Da onde queren chegar todos estes rapaces de base. Neste deporte o que se busca, sobre todo nos chavales, é un pouco o traballo de resistencia, coordinación e sobre todo o compañerismo. É un deporte de equipo, basicamente fundamentamos o entrenamento en eso. Bueno, destaco sempre a formación de todos eles. Hai dúas formas de entrenar, ou facer terra ou facer no mar. Se intenta coordinar os movimentos para que despois ao chegar ao mar xa sea máis fácil, non? Hai unha parte que é o ataque, a pasada do remo na agua, a salida das mans, e a recuperación do corpo para que non facer forzas negativas no barco. Se está traballando, aquí no foso principalmente, que é onde adquieren a técnica para logo poder baixar ao mar. Arriba, pois, adquieren a física, e o poderío físico. Se suele facer 3 días aquí e 2 no auga, ponendo un pouco de tono físico e tal, e a medida que vai chegando a competición, pois xa se van deixando días de terra, collendo días de auga para coller velocidade e ritmo de competición. E logo no mar, a técnica que adquieren aquí, pois a desarrollan ali, non? A ver, por exemplo, estes chavales son cadetes, entrenan 3 días a semana en terra, lunes, miércoles e viernes, e salen ao auga ahora os sábados, a partir de diciembre, sábados e domingos. Os domingos non queremos entrenar todo o mundo, ás 10:30. Da mañá? Sí, porque todos pensamos non é compatible. A meta deste club é a formación de remeiros. Formación de remeiros como persoas, como deportistas, e que cheguen a ser eles mesmos. Non hai máis aspiración que esa, non? Que é o máis normal que se lle pode pedir a uns rapaces, sexan teus fillos ou sexan fillos de outros, que cheguen a ser eles mesmos. E eu creo que o deporte é unha das bases fundamentales da educación e da preparación para o futuro deles. Eso, evidentemente, vai según a edad, non? Facer un esforzo que non este acorde ca súa edad. Hasta infantiles, pois, como un xogo, cadetes e juveniles, diplomacia de la dura, e a partir de sénior, pois, a pisar o cuello. A ver, o difícil é que cheguen a remar a nivel sénior. Evidentemente, desde os 16 aos 20 anos o corpo pide outras cousas, pero, bueno, no remo, pois, non é posible. Se queres competir, tens que facelo dos demais. Todo ser un deporte de equipo, eso se fomenta de outra forma, non? O sea, se empezan 10, podrán acabar 5 ou 6 ou 7. Pero ser un deporte de equipo, se fai un grupo distinto, non? O que é individual, un deporte individual, vos eu vou, entreno, compito, se gano, gano, se perdo, perdo. No deporte de equipo, hai outros factores, non? Fan a mínima amistad, veñen a entrenar xuntos, compiten xuntos. Que é unha responsabilidade tamén, non? Claro, o sea, se eu non vou, os demais non poden. Os rapaces forman un equipo que costa moito despois desmembrenalo, non? Seixa, nacen de infantís e continúan. Ese é o máis logro principal para min, como persoa, como presidente. Os logros materiais que son as bandeiras ou que son os campeonatos e eso, si xa levamos na pouca andadura que temos unha boa línea, non? Sempre en categorías de base. Temos campeóns de España, tanto en bateis en infantís como en cadetes e en xuvenís e en promesas de mulleres. E subcampeonatos, igual en xuvenís e séniors de mulleres, etc. Os logros son moitos, por aí están as bandeiras, por aí están os trofeos e tal, pero eu me refiero máis ao logro personal, porque aquí, en este club, é todo sin ánimo de lucro. Tanto a directiva, como os deportistas, como os entrenadores, aquí todos o facemos por amor ao club. É moi costoso, porque ademais Vila García non ten un texido industrial que aglutine ou que poida amparar
canto divino deporte hai. As subvencións, desgraciadamente, veñen dados por títulos, cando non debería de ser así, pero bueno, aí xa non entro eu a valoralo. Logo, típico loterías, o típico rifas, os patrocinios de publicidade que temos pois, algunhas empresas, tal cual como ves nos barcos, pois publicitamos nos, este porto de Vilagarcía, non? Por España adiante. Se fan pois, festas gastronómicas, a festa do Mexillón, festa do San Martiño, onde facemos un asado de porquiños. Pois ese é un xeito de xerar un pouco de economía e, bueno, pois... Sí, as metas. Nos queremos conseguir o máximo posible sin exixencias maiores, non? Solo, vamos a ver, si poden, poden, e creo que poden, e deben, pero tampouco lle poñemos a meta. Sí que temos algo, este é un proxecto deportivo este ano, tal como confeccionamos plantillas, tal como, como temos adestradores, director deportivo, como temos estruturado o club, creo que vamos dar o salto de calidad que necesita este club, o digo sin ánimo de prepotencia, nin moito menos, pero botamos o resto. Creo que podemos dar o do de peito e decir que intentaremos, por todos os medios, ser un dos punteiros en Galicia.